están viviendo al río do Terpe de Vigo. De momento ben. Bueno, pues eso é es importante. Entonces a miña familia paz estira a miña madre, eso. La hija mía se había venido primero que yo, y ella me está rotando. Muy boas, ¿qué tal? Buenos días. ¿Nun? ¿Fiso chequeo? Fiso me que pasan las vacas. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? ¿Cómo está? Buenos días. Ahora ya, bueno, entre poco ya... Eso hay que mirar, ahora no me está dando cuando. Miro el director de inclusión. Vamos aquí todos, ¿eh? Durante esta legislatura, a Xunta de Galicia comezou un ambicioso proxecto de reforma, de transformación e de mellora de todas as instalacións das residencias de maiores que forman parte da rede da Xunta de Galicia. 855.000 euros que levamos investido nestes últimos anos para continuar mellorando as instalacións desta residencia. Imos a investir nos vindeiros meses 1,2 millóns de euros máis para continuar mellorando todas as instalacións. Faremos unha reforma integral de toda a instalación eléctrica. Faremos unha obra moi importante, que é reformar toda a cuberta do edificio e o tellado, e tamén pois crearemos e instalaremos novas caldeiras para dar unha mellor calidade aos nosos maiores.